Ola, son Charles Bartowski, pero podedesme chamar Chuck. Estes son os meus tenis. E esta é a miña vida. Está chea de espías, persecucións, ninjas ladróns e eu facendo de herói. Ei, alto, alto, teño que volver atrás. Traballo no Mercamais. Antes era máis ben aburrido. Prestenlle atención á maxia de Morgan. 1, 2... Este é o meu amigo Morgan. E non é mago. ¡Techan! Agora recollo. Todo cambiou cando recibín un correo do meu excompañeiro Bryce Larkin. Bryce estaba traballando na CIA e roubou unha manchea de segredos do goberno. Segredos moi importantes, deses que por sabelos podes acabar morto. O caso é que todos eses supersegredos acabaron no meu cerebro. E agora, en todo momento, estou en perigo. Quieto, pare! A NSA mandou o seu mellor axente para protegerme. Chámase Casey e mete medo. Sara. A CIA tamén mandou a súa mellor axente. Sí, xa sei o que están pensando. Díxome que me fiase dela. Pero, como a todas as mulleres, ten un pasado. Queres dicir que todos os nosos segredos están na cabeza de... Chuck é o ordenador.